Mestres e mestras da Boa Vila recibiron esta mañá o agradecemento por toda unha vida dedicada á ensinanza. Nun acto celebrado nesta ocasión no Colexio de Campolongo, o alcalde gabou a labor pasada dos docentes e destacou que a súa experiencia e opinión segue a ser importante no presente e para o futuro. Unha vintena de docentes retirados compartiron merenda con escolares de cuarto e quinto de primaria e aproveitaron para lembrar o que máis lles gustaba da súa vida como ensinantes. Bueno, boto de menos moitas cousas, se bota de menos, non hai nada tan interesante como un profesional como desenvolver unha actividade coa que se encontra identificado. O compañerismo, a vida no colexio, con súas cousas altas e baixas, pero a vida do colexio é a máis interesante. Quizá el bullicio de los niños, el compañerismo que teníamos aquí, que era muy bonito, pero bueno, ahora estoy disfrutando del tiempo. Nos arredor de 40 anos que todos eles dedicaron á ensinanza, moito cambiaron as escolas. Tamén hoxe houbo tempo para falar dos novos tempos docentes. Eu empecé coa dictadura, así que fíxate tío que cambiou hasta agora. E agora os métodos modernos que hai son extraordinarios. Antes había que coller un mapa para saber onde andabas e hoxe colles o ordenador en un minuto sabes onde está todo. É unha metodoloxía máis metida na sociedade. Efectivamente, aí foi un avance tremendo, o cambio de metodoloxía, sobre todo, repito, participativa e identificada cos problemas que ten a sociedade. Os máis pequenos aproveitaron para gabar os seus mestres actuais. Que é moi boa, simpática e nos explica moi ben. Si non entendemos, lo vuelvo a explicar 1000 veces. Y es muy divertida. Que aprendemos mucho con ella y que es muy divertida tamén. Y pone menos deberes. E para enviarlles a eles tamén unha mensaxe de agradecemento. Moitas gracias por ser a nosa mestra, que a quero moito. Que a quero moito e que foi a mellor mestra que tuve. Que todo o mundo da clase a quere moito. Que es moi buena e que siga así. O Día do Mestre, que se celebra por segundo ano, repetirase nos vindeiros, visitando diferentes colexios da cidade.